Seguramente escoitaches teorías conspiranoicas sobre a Axenda 2030, que se a nova orde mundial, que se o control total, pero que é realmente detrás deste plan. A Axenda 2030 é un conxunto de obxectivos que buscan mellorar a vida das persoas para o ano 2030, acabar coa pobreza, reducir as desigualdades e frear o cambio climático, entre outros. Entón, como encaixamos algo tan ambicioso nun sitio como Ponteareas? No último pleno, o Goberno presentou a Axenda 2030 adaptada ao noso concello, propoñendo estrategias locais baseadas neste documento. Unha axenda que soa moi ben, pero que ao revisala notamos que aínda tiña aspectos que podían mellorarse. Dende PEC propuxemos cambios en varias seccións que logramos que fosen incorporados. Por exemplo, primeiro, cambiamos termos como crecemento por desenvolvemento, porque para nós a sustentabilidade non é compatible con crecer a calquera custo. O obxectivo, mellorar a vida da xente e non a conta corrente de 4. O cambio fundamental que promovimos foi o modelo de política de vivenda. Evitamos que a estrategia local para solventar o problema de acceso á vivenda pasara de dar máis poder aos constructores e a promoción inmobiliaria frente a proxectos de promoción pública de vivenda. Respecto ao cambio climático, destacamos que en realidade os incendios e ondas de calor son os desafíos climáticos máis críticos e, por tanto, que deberemos prepararnos para os seus efectos. Tamén engadimos a falta de planificación urbanística no pasado como unha debilidade que limita o desenvolvemento actual. Outro punto clave foi o saneamento, centrándonos en dar o servizo canto antes ao maior número de veciñas e veciños posible. Finalmente, eliminamos puntos en consenso, como recolocacións de infraestructuras ou cambios no uso de edificios. Valoramos que o Goberno nos incluíse na revisión do documento, pero aquí ven o porqué da nosa abstención. Cremos que este punto debía retirarse da orde do día e abrirse á participación de asociacións locais e a veciñanza en xeral. Finalmente, a Axenda 2030 aprobouse cos votos do Goberno e a nosa abstención, porque non basta con dicir sí a un documento. Fai falta asegurarnos de que sexa útil para todos. Para nós, a participación local e temas críticos como a vivenda pública son esenciais para que a Axenda 2030 sexa realmente unha ferramenta de cambio.